A Xunta de Galicia criticou o Concello de Vilagarcía polo seu rexeitamento ao plan de transporte. Dende a Consellería acusaron a Rabella de non abordar o asunto con seriedade e vontade. Ante estas críticas, a concelleira de Urbanismo saíu ao paso alegando que o ente autonómico dedica máis espazo a atacalos que a ter en conta as súas reivindicacións. Se respondera motivadamente a unhas alegacións por parte da Xunta de Galicia, a 10 páxinas de alegacións, e isto que podemos ver que son creo que 9 liñas, e despois resulta que a nota de prensa que mandan é 5 veces máis longa que isto, déixame claro que é a importancia para a Xunta de Galicia das alegacións que se presentan. Paola María recoñeceu que non presentaron alegacións á segunda fase do plan de transporte porque xa as fixeran na primeira fase e a Xunta non as tivo en conta. Din que non fixemos alegacións á segunda fase do plan de transporte e non vou desmentir esta parte, pero tamén deixan claro que na primeira fase do plan de transporte dixemos todo o que tiña que ir nesa segunda fase do plan de transporte. Entón, a Consellería tiña claro cales eran os puntos que tiñan que ir dentro desa segunda fase do plan de transporte e que, por suposto, eles nin incorporaron, nin creemos que o quixeran incorporar. Dende Rabella sinalan como un punto positivo que a Xunta se dese conta de que o bus hospital entra dentro das súas competencias. A concelleira tamén advertiu que o seu partido non só critica a segunda fase do plan, senón todo o plan en xeral. Pide a concelleira que escoite aos concellos e traballen con obxectividade. Un plan de transporte con sentido, un plan de transporte no que todos os concellos que xa participamos en 50.000 reunións que teñan en conta todo o que dixemos todos os concellos e que por favor traballen con obxectividade e con profesionalidade. Pedimos que por favor non perdan esta oportunidade de desenvolvemento e de modernizar Galicia na que estamos perdendo neste momento. Paola María quixo aclarar que este non é un asunto partidista, xa que, segundo a concelleira, moitos alcaldes de diferentes partidos políticos criticaron o plan de transporte.